días, llevamos a Nicada, rapaces e rapazas, prestade moita atención, para esta nosa historia, que foi moito que pasou. Nun pozo Galilea que se chama Nazaret, vivía un carpinteiro feliz coa súa muller. O carpinteiro chamábase Xosé e María era a súa muller. Na súa bula foron a Belén para cesarse como manda a lei. Polo medio do camiño, María non só estén, onde no que esperaba, seita que xa naceu. Buscaron unha pousada para nela descansar, pero estaban ateigadas, non puideron acougar. Busca que te buscan, foronse deter, e un pobre cotello e onde non naceu, un boi e unha mula que estaban a pacer, co seu azucate fixeron adormecer. E aí naceu o niño, e foron visitar os tres magos do Oriente, Melchor, Gaspar e Baltasar. Os anxos adoran ao neno, con cantos de berce e cantigas de amor. Canta, canta, Anxeliño, cantos lidos ao máis señor. Tamén foron pastores, co seu queixo e a súa lá, e os que non tiñan nada, ali lle foron cantar. Aló foron labreros, os seus frutos entregar. Así, Xosé e María comeron un pouco de pan. E esta é a historia do neno de Belén, que coñecemos por Jesús de Nazaret.
chegamos ao final do noso repertorio. Todo isto preparado durante este primeiro trimestre. Parece pouco, pero para eles merece sobresaírse, porque as notas teñen que esperar para sobresaírse. Pero sobresaírse en traballo, sobresaírse en esforzo e sobresaírse tamén, podo decirlo, en moi bon comportamento. Moi bon comportamento. Porque, ainda que a veces a profe ten que levantar un pouco a voz, de falar por micrófono para que se lle escoite, pois estou moi contenta de poder decir que o traballo, ao final, ten recompensa. Estou moi contenta, moi satisfeita, como dicía, sinto tamén moito orgullo por estes nenos e nenas que fan que o colexio teña detrás un algo que sempre leva a donde vamos, por todos os sitios onde vamos. E quero decirles, sobre todo aos que se marchan cando rematen sexto, que vou nos nombrar e van a levantar a man. Arón, Hugo Canoura, Adrián Basanta, Adrián García, Jorge, Noel, Fátima, Eicía e Iria, que tamén está aí. Eles marchan este ano. Sinto alegría por eles, porque van pasando cursos, pero sinto unha tristeza, pero ao mesmo tempo o haber compartido con eles todo este tempo, aprendezaron con estes pequeninos que temos aquí diante, e agora xa están aí. Que se acorden do fono, que se acorden da súa profesora. Ainda temos que traballar durante o segundo e o terceiro trimestre, pero bueno, en familia quero agradecer o seu traballo, o seu saber estar, e a veces tamén teño que aguantar un poquinho a profe. Pero o respeto, o compromiso, a educación, o saber estar, é moi importante na vida. E espero que este pequeno traballo que fan aquí que lle serva a todos eles. Acabamos o repertorio con as campás de Nadal. É unha paixoliña moi tradicional en nós, en que é moderna, pero moi tradicional porque a cantamos todos os anos. E seguro que moitos de vós tamén a sabedes porque os nenos la cantan na casa. E os nenos que non están, que non son do coro, pero que si son do colexio, tamén a saben, vamos a cantar a todos. Queredes venirnos aquí?